A incorporación de xente nova ás distintas actividades do mar é un dos principais retos do sector. Daí o aumento do orzamento da Consellería do Mar destinado á formación, que no vindeiro ano verase incrementado ata os 10 millóns de euros. Ademais da Escola de Ribeira, beneficiaránse destes fondos os outros 3 centros formativos dependentes da Consellería, a Escola Náutico-Pesqueira de Ferrol, o Instituto Marítimo Pesqueiro do Atlántico de Vigo e o Instituto Galego de Formación en Acuicultura, emprazado na Illa de Arousa. Todos temos un reto e é conseguir a facer atractiva a actividade pesqueira para a nosa xuventude e, polo tanto, entendemos que a formación é un elemento fundamental para conseguir atraer a esta xuventude a este novo campo de traballo. Neste caso, estamos na época da presentación dos presupostos e o que teño que destacar é que un ano máis se fixo un esforzo importante e son máis de 10 millóns de euros os que vamos a destinar para toda a formación náutico-pesqueira, tamén a da acuicultura que se imparte no IGAFA. Teño que recordar que temos 3 centros de formación náutico-pesqueira e un de acuicultura. Dentro deses 4 centros, 2 son centros de formación homologada para toda España e, polo tanto, queremos seguir sendo referencia. Ademais deste incremento no orzamento, Rosa Quintana destacou as importantes melloras que se teñen feito nos últimos anos nos equipos técnicos da Escola de Ribeira para situala á vanguarda da formación marítima. Nestes últimos anos se leva feito unha inversión importante en mellorar todos os equipos tecnolóxicos para que os alumnos teñan a mellor formación posible e vamos a seguir nesa línea traballando cos profesores, traballando cos alumnos e facendo que a xente sepa entender que a actividade pesqueira é unha actividade económica, pero é unha das actividades económicas que eu me atrevería a decir como a máis importante, posto que é unha actividade que proporciona alimentos moi saludables para todos os cidadáns. Segundo as cifras do presente curso, o relevo xeracional no mar está garantido. Hai máis de 500 matriculados nos 4 centros dependentes de mar, 120 na Escola de Ribeira, que imparte 2 ciclos de grao medio de navegación e máquinas e unha titulación superior en máquinas. Tamén se realizan cursos non regrados para a obtención de certificados de profesionalidade e titulacións náutico-pesqueiras.